Multiusos Fontes do Sar e Complexo Deportivo Santa Isabel patrocinan este programa. Que tal, como están? Benvidos. Damos por finalizada xa a carreira pedestre popular deste ano e todo o que rodea despois da entrega de premios e trofeos aos escolares e aos centros de ensinanza que participaron na proba. O acto celebrouse na tarde-noite de onte na sede do Grupo Correo Gallego. Como é habitual cada ano, toda a edición da carreira pedestre se pecha cun acto no que os protagonistas son os escolares e os centros de ensinanza, unha parte esencial desta cita deportiva que organiza o Grupo Correo Gallego. Nesta 35ª edición, os centros mellor clasificados foron o Colexio La Salle, Manuel Peleteiro e o Instituto Xelmírez II. En cuarto lugar foi premiado o Rosalía de Castro e en quinto o Antón Fraguas. Non foron os únicos que recibiron un recoñecemento. No acto tamén se repartiron diversos agasallos como tablets ou web TV doadas por Bluesense e que recalaron en distintos colexios, tanto de Santiago como da súa comarca. No auditorio do Grupo Correo Gallego, onde tivo lugar este acto, estiveron presentes representantes dos centros educativos e autoridades como o alcalde de Santiago, Ángel Currás, e os concelleiros de Deportes e Mobilidade, Adrián Varela e Albino Vázquez Aldrei, respectivamente. O que se ve hoxe aquí, precisamente na entrega destes premios, é que a carreira pedestre do Correo Galego é algo máis que un proxecto deportivo, é algo máis que un evento deportivo, é un evento tamén educativo, é un evento cultural e é un evento social de primeiro nivel, e que además eu comentaba agora que ao largo destes 35 anos pois está consolidado un selo de calidade único que eu creo que non pode perderse, non? Fomentar o deporte entre os nenos e as nenas, fomentar tamén os principios de competitividade, de esforzo, de constancia. Eu creo que iso ten moito valor, precisamente nun momento en que a sociedade pois está demandando tamén esos principios. Este acto de entrega de premios e trofeos estivo precedido polo reparto dos MP4 pertencentes aos 20 corredores escolares agraciados con este agasallo mediante sorteo. Todos eles se persoaron no hall del Correo Gallego para recoller o premio e facer a correspondente foto de familia. A todos eles, darlles as gracias por facer da carreira pedestre un gran acontecemento. Imos co Santiago Futsal, que leva sen competir dende o pasado 12 de outubro, porque se está a celebrar o Mundial de Fútbol Sala, pero a máquina non se para, os de Santi Valladares están adestrando para preparar a súa volta á Liga, que será o día 24 deste mes. Moito tempo de parón, pero o que serve para recuperar a xogadores que estaban tocados, como Diego Quintela, que xa está a adestrar co resto de compañeiros. Non así Mario, que aínda ten para moito tempo coa súa lesión de ligamento cruzado. Esta mesma semana comezou xa co seu traballo de recuperación específico, o que tamén segue apurando para estar a punto o día 24 é Hugo. Esta sí viene bien porque no se está compitiendo y da tiempo a que los lesionados se recuperen para poder estar todos. Hay más gente que está tocada y podamos estar todos en lo suyo. Ahora la verdad que anímicamente estoy mejor, sí es verdad que lo pasé un poco mal porque es duro después de la pretemporada que se sufre y luego no poder jugar los partidos de liga, pero bueno, ahora ya me estoy recuperando y solo pienso en ayudar a los compañeros lo antes posible y más contento sobre todo. O que puidemos comprobar é o bo ambiente que se respira nas sesións preparatorias. Moitas risas e moi bo humor nun adestramento que comeza con xogos preparados por Mon Barreiro, segundo técnico e novo adestrador da selección galega sub-19. Iso sí, sen descoidar para nada a parte seria, a preparación de cara a volver retomar a Liga. Tuvimos una semana y pico de descanso que sirvió a la gente para ver amigos, familia y siempre viene bien. Y bueno, yo particularmente estaba haciendo otro tipo de entrenamiento para ayudar al pie a que recuperara antes y bueno, los entrenamientos ahora otra vez son los mismos de siempre para no dormirse, para empezar bien otra vez la liga. Yo tengo muchas ganas, ya es hora de que empiece a jugar y de que estemos todos, sobre todo, que
estamos ahora 4 o 5 lesionados y creo que al estar todos es bueno para el grupo y seguir ganando partidos y marcando objetivos. Tengo ganas, personalmente tengo muchas ganas. Ademais, nos adestramentos están participando varios rapaces do filial, que suplen a algúns xogadores que teñen molestias puntuais e veñen así a aumentar a familia do Santiago Futsal. Despedímonos por hoxe. Mañá voltamos con outro programa para darlles conta das novas do mundo do deporte en Santiago. Como sempre, graciñas por atendernos. Multiusos, Fontes do Sar e Complexo Deportivo Santa Isabel patrocinan este programa.